Os gañadores levantan o brazo coa dignidade de non ter que protestar. Isto será unha protesta? De ignorantes e de persoas sen sensibilidade artística. Protestar contra o príncipe de Dinamarca de ignorantes e de persoas sen sensibilidade artística. Protestar contra o príncipe de Dinamarca de ignorantes e de persoas sen sensibilidade artística. Protestar contra o príncipe de Dinamarca de ignorantes e de persoas sen sensibilidade de príncipes. As persoas non son sempre príncipes. As persoas non son nunca príncipes. As persoas non son príncipes. As persoas non son pregando, Señor, pregando aí. Non che produce un chisco de lástima, Señor. Non che produce un chisco de lástima, Señor. Que queres de min? Aí che queda a miña pel, Señor, como ofrenda. Non che produzo un chisco de lástima, Señor. A testosterona déjame chupando a miña pel aí, para sair da miña pel, que non é a miña pel, pero que non é. Polo lado da muller pasaba nese momento Billy el niño con mantilla encabezando unha procesión. Uns cantos eruditos portaban pancartas con citas doutros eruditos apelando a unha reflexión crítica acerca do vivir. Unha apoloxía da beleza, da sensibilidade e da sabedoría.